Coitos, non boas tardes a todas e a todos. Antes, aclarar unha cuestión, o presidente de Agalcari é Ramón, o César, o que é do César. Eu estou aquí, pois, eso, como membro de Agalcari. E nada, grazas a todos e a todas por estar aquí, agradecerlle ao Consello da Cultura Galega pois que me invitara a esta xornada e tamén aclarar que me dixeron que tiña que falar de ben de interés cultural. Seguramente o faría moito mellor que a min Xaín o Julino Lema, seguro que sí. Eu falaría pois un pouco mellor, máis no meu, pois falando de Fasquiar ou de Rayos de Júpiter ou de calquer outro tipo de ensamble da carpintería de Ribeira. Pero bueno, tócame falar de ben de interés cultural e tratarei de facelo, non? Teño que decir que o faro que nos guiou a esta navegación hasta chegar ao que é o bici foi unha persoa que está aquí, que é Lino Lema. E non lle fago a pelota porque xa está retirado, mellor cando era funcionario, mellor sí, pero agora xa non. Entón, teño que decir que, efectivamente, cando se declarou como ben de interés cultural o que son as técnicas ben de interés cultural do patrimonio inmaterial, ben aclarado, as técnicas construtivas da carpintería de Ribeira, pois recoñeceuse nela un profundo valor, que nós o mellor en aquel momento pois non o tiñamos moi claro. Recoñécese o saber facer, os procesos, as ferramentas, a propia xerga da nosa profesión, e esa declaración axuda a preservar o status quo, é dicir, a manter vivo un sistema de coñecemento e unha práctica transmitida de xeración en xeración. Pero se queremos que a carpintería de Ribeira non sexa só un pasado vivo, senón que tamén un oficio con presente e futuro, temos que superar ese status quo. E a veces non somos capaces de centrarnos en esa problemática, non? Digo de superar ese status quo no sentido de que iso implica abrirse a novas tecnoloxías digitais, adaptar procesos, etc., que probablemente en ese camiño perdamos certa parte da esencia que agora mesmo estamos protexendo. Comentábalo moi ben antes, pero este é un risco que hai que correr e un camiño que inevitablemente hai que seguir. Entón, eu vou a tratar de explicar aquí un pouco o que é o decreto 52/2019, vale, do 9 de maio, ese famoso decreto que emana da Lei 5 que ben comentaches, e que vamos a poñer por aquí, por exemplo, cal é a finalidade dese decreto. E, bueno, a finalidade dese decreto é protexer as técnicas tradicionais da carpintería de Ribeira como patrimonio cultural inmaterial. Eso está ben claro e é unha finalidade que está perfectamente imbuída ahora mismo na nosa forma de entender o oficio, que antes non estaba. Ao longo desta explicación, espero que se xa corta, porque xa idesme avisando cando vaya tal, porque eu teño o defecto de enrollarme bastante, entón sin problema, dicir, paramos e imos co debate, non? Garantir a súa continuidade como saber vivo vencellado ao medio mariño galego. Isto para min era unha das cousas máis importantes. Por que? Porque era garantir a continuidade, era unha frase que eu sempre utilizo, que é proyectarse no futuro con pleno sentido productivo e comercial. Aquí, se non hai negocio, a cultura e o patrimonio e todo isto desaparece. É un pouco a percepción que temos todos. Se non hai hachas, se non hai barcos que construir, a verdade é que a cousa está. Recoñecer institucionalmente o papel dos mestres carpinteiros de Ribeira, que para min isto tamén é outra cuestión fundamental, porque todos bebemos dese saber facer dos que nos precederon, dos nosos pais. E para min un carpinteiro de Ribeira, non sei como explicalo, non? Pero non sei, poderíamos decir que non é un industrial, é dicir, nos facemos barcos, facemos embarcacións moi importantes no sentido de que son bastante grandes e todas estas cousas, pero o decreto, o máis importante, é que pon no centro o saber facer do mestre carpinteiro de Ribeira. E quedaríame con unha frase que tamén escoitei por aí, que a súa tradición, a do carpinteiro de Ribeira, é sinalada polo nobre hermanamento co armador e co mariñeiro, co cal
máis que facer negocio practicaba unha política de nobre asesoramento e orientación. Esta descripción para min é clave no sentido de que o mestre carpinteiro de Ribeira eu comparo cos presocráticos, cos filósofos da natureza, aqueles que entendían a natureza, que entendían as árbores, que sabían como crecían, cal era o momento de cortadas, que se as mareas, que se a lunas, e todo isto, saber inmaterial que se está perdendo, precisamente é o bo que temos que este decreto pois pode conservar eso todavía. E todavía os carpinteiros de Ribeira, ainda que diseñemos con control numérico e teñamos moitísimas cousas, ese saber facer pertenece a nós e eso non o vamos a perder porque está no noso ADN. E con isto vou a continuar falando un pouco do que é esta declaración. Por que se declara bici? Evidentemente hai uns saberes xeracionais en risco de desaparición, eso está claro, estaba detectado. Tamén é unha parte esencial da identidade e cultura litoral galega. Nós non percibíamos, outros como Lino, como comentei antes, sí, que non o fixo saber. Nós, ao final, facíamos barcos, tiñamos moitísimo traballo nos anos 70, nos 80, e non nos dábamos conta de que estaba o poliéster e outros materiales, e este barco de plástico, isto nunca vai a tal. Pero, bueno, o decorrir do tempo, pois, non nos dou a razón. A necesidade tamén de crear políticas de salvagarda activas e obviamente tamén darnos conta dese valor social, histórico, técnico e simbólico destas prácticas que, volvo a insistir, non éramos moi conscientes del. Bueno, o ámbito de desenvolvemento de toda Galicia, costeira, en especial nas rías, así como nos espacios relacionados coa Galicia fluvial, en especial os ríos Miño, Sil e Ulla. Elementos protegidos. Eu vou a pasar moito por riba, hasta por aquí o decreto, pero tampouco se trata de que vos enrolle con estas cuestións. Obviamente, elementos protegidos eran as técnicas, as ferramentas, os procesos tradicionais de construción, as tipoloxías das embarcacións e todo eso. Foi pouco en Agalcari facíamos unha distinción entre o que era un mestre carpinteiro de Ribeira e un carpinteiro de Ribeira a secas. E eu, en isto, insistín bastante, non? É dicir, un carpinteiro de Ribeira é unha persoa que coñece todas as ferramentas, todas as técnicas de construir o propio barco. Vale, ese é un carpinteiro de Ribeira. Un mestre carpinteiro de Ribeira é aquel que, aparte de coñecer todo isto e ter a capacidade de facer o propio barco, é quen de diseñar ese barco, desarrollalo, trazalo, facer as plantillas, e aí temos o mestre. O mestre carpinteiro de Ribeira, eu tuve ocasión, además me gusta falar con todos os vellos carpinteiros de Ribeira que hai, que existen. De feito, temos a ocasión con Lino e con o museo e tal de estar grabando a estes sabios da natureza, como dixen antes, e é un espectáculo escoitalos falar e ver esa sabiduría inherente a eles e que nós tratamos aí de recoller, que non sei se temos esa capacidade, porque os mundos que vivimos agora tan rápidos, tan tal, probablemente non sexamos capaces de asimilar eses saberes. E a min eso me preocupa, trato de facelo, pero a veces conto unha anécdota que tamén Ramón a coñece, creo que Lino tamén, moi fermosa, de un carpinteiro de Ribeira que lle viñeron encargar que fixera unha nao. Fixeron unha carabela, agora non o teño moi claro, pero é igual, son barcos así bastante parecidos, moi vinculados ao descubrimento e todo isto, non? Entonces o armador lle viña con un enxeñeiro, xa enxeñeiros aquí que non se cabreen, porque é unha anécdota que ten a súa historia, pero nada ten que ver con isto, non? Entón, traíanlle un plano tal, entonces o vello carpinteiro de Ribeira mirou ese plano do enxeñeiro, mirou tal, e mira, queremos que nos fagas esta nao e tal. Veu ali o desarrollo, as formas e tal, porque o que dixen antes, un mestre carpinteiro de Ribeira, do concepto hasta o gáligo ten moi claro as formas e tal, e ten unha forma de entender a navegación e todo este tipo de cousas, non? Entonces o vello mirou eses planos e díxolle as persoas aquelas, mira, isto non o fago. A isto o enxeñeiro pois se cabreou moitísimo e lle dixo ao armador, vámonos de aquí. Pero claro, o armador estuvo aí un pouco dubitativo e dixo, bueno, este por que non fai? E dixolle, mira, porque isto é unha foja ondas.
foi unha expresión científica total do carpinteiro, non? Entón, empezaron aí a discusión e tal, entón, el vía, obviamente, que esas formas podían lle dar volta ao barco, porque en aquel momento, cando se facían, xa iban lastrando, se facía en terra, e tiña outro tal, mira, eu faría así, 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 e tal. Bueno, total, que esta anécdota remata con que se fixo esa embarcación, se fixo no Freixo, navegou, fixo singraduras enormes, con palos, con toda a historia, e nunca tuvo ningún problema. Queda aí a anécdota esa, porque me parece que é unha relación que sería aquí viva entre a construción e o uso marítimo, nunca mellor definido. Bueno, os tipos de técnicas de construción protegidas, obviamente, a secuencia constructiva en xeral, a terminoloxía específica, os gáligos, a montea, o correxido, os carcamóns, o fasqueado, todo eso son exemplos de técnicas de terminoloxía específica da carpintería de Ribeira, pois que agora están protegidas, gozamos dese privilexio de que estén protegidas. Tamén está protegido os bens móveis, os inmobles, espazos de interese vinculados. Temos o exemplo de recuperación que vedes aí dese asteleiro no Freixo. Ahora vamos a unha cuestión bastante importante que sería un pouco o órgano de xestión, onde estamos un pouco implicados os tres que estamos aquí, por certo que levamos un ano creo que sin reunirnos, e tamén é culpa nosa, porque antes dicía Lino, joder Lino, para reunirnos que temos que facer? E sin el, vos, os carpinteiros de Ribeira xa chegades, porque se pode, tal, e joder, pois, en fin. Quero dicir con isto que si se fixo un traballo enorme desde que se constitueu o órgano de xestión, pois se recorreu prácticamente toda Galicia, se fixo un censo das embarcacións tradicionales e, bueno, gracias a eso, aclarar que o que estén nun censo non significa que estén declaradas ben de interés cultural. Iso é un proceso que a administración sabe perfectamente como facelo e os interesados obviamente teñen que solicitalo, pero é moi importante xa que estean no censo, porque o propio feito de que estean no censo xa lle permite ter algunhas exencións, bonificacións e todo isto, non? Entón, bueno, as funcións do órgano pois é o rexistro e documentación das embarcacións tradicionais, como dixen, a elaboración de protocolos de conservación e formación, fomento da transmisión interxeracional dos saberes, coordinación coas administracións para garantir esa protección efectiva. Tamén, digamos que a clasificación que hai en este decreto, digamos que a embarcación tradicional galega, obviamente a esa embarcación tradicional galega corresponde moitísimas tipoloxías. Nos, Galicia, é unha riqueza enorme en canto a tipoloxías. A veces no proxecto Dorna íbamos por aí e pensábamos que éramos así uns cheiñas que bueno, con o noso patrimonio, o noso saber facer, pois quedaba aí un pouco, pero cando recorremos a Europa Atlántica, a todos esos países e tal, pois damosnos conta que o noso patrimonio marítimo era moi importante, as nosas tipoloxías, as nosas técnicas e todo máis, pois non envidiaban nada a outros países, e dámonos conta pois que efectivamente que esas tipoloxías que aínda se conservan gracias a que hai pois asociacións como Culturmar, federacións, porque Culturmar en realidade hai moitísimas asociacións galegas que están traballando por ese patrimonio e por manter un pouco esta forma de entender o mar, non? Entón, a embarcación tradicional galega se definiu como toda embarcación construída antes de 1950 en algunha carpintería de Ribeira galega segundo algún tipo de embarcación tradicional recoñecido, un pouco o que falaba antes, algunha tipoloxía xa recoñecida, non? E tamén calquera embarcación construída despois de 1950 sempre que fose feita en Galicia segundo dos modelos recoñecidos. Eso tamén se consideraba unha embarcación. Aí vedes que hai unha trampa, ese non é un barco histórico, ese é unha goleta que no seu momento era un proxecto de Agalcari, e a puxen aí un pouco a propósito para que preguntarades, pero como non temos moito tempo xa non deixei que preguntarades.
Entón aquí defínense os barcos históricos como clásicos e de época. Os barcos son en xeral de traballo que teñen a súa origen nas embarcacións tradicionais e comparten con elas as técnicas constructivas, solucións similares ou adaptadas. Diferencianse entre os barcos clásicos, os postos en servicio antes de 1950, e os barcos de época. Aquí podría estar o Chazula, podría estar outro tipo de barcos. Obxectivos do decreto. Aí puxen con negrita un pouco esta cuestión, que a carpintería de Ribeira siga viva e operativa. Como se consigue isto? Pois agora mesmo creo que quedan en Galicia 3, 4 asteleiros que podan estar construindo e dedicándose solamente a madeira. Pode ser que solamente queden 3 ou 4. Isto ao mellor é cuestión do debate, pero eu creo que está perdida unha batalla. Ramón mírame sempre cando falo desto, porque eu xa construyo barcos de poliéster. Estou defendendo aquí a madeira, a veces isto é moi complicado, non? Pero eu digo de Ramón que sí, que se perdeu a batalla. Que isto nos vai axudar a manter un nicho de traballo moi pequeno, recuperar embarcacións tradicionais, traballar un pouco para as asociacións, pero a loita, teño aquí algo apuntado por aquí, a loita para que sigamos traballando con pleno sentido comercial é moi complicada. E é complicada porque antes no 2007, dentro dos nosos obxectivos, cando creamos a asociación, para nada estábamos pensando en declararnos ben de interés cultural, ou si, Ramón? Non. Para nada. Entón, en que estábamos traballando? Pois estábamos peleando cas administracións, facendo xornadas todos os anos e tal, moi animados. Fomos quen de traer aquí directoras xerales de Madrid e todo e tal, e todos moi contentos e felices porque íbamos a ter un regulamento específico da madeira, porque ese que tiñamos era do 63, íbamos a ter un plan estratégico, que de feito tivemos en papel, un plan estratégico que ademais foi subvencionado pola Xunta de Galicia, e en ese plan estratégico estaban moitísimas cousas. Estaba unha marca de calidade, estaba moitísimas cousas que non se levaron a cabo porque había que dotalo presupuestariamente para camiñar para adiante. E esa batalla está perdida, esa do valor de futuro está perdida. E eu digo aquí, hoxe, que está perdida. E teñen que cambiar moitísimas cousas, se o decía Lino, non sei se Lino, que temos un gran potencial, porque o análise de ciclo de vida das nosas embarcacións, a pegada ecolóxica, é la hostia, comparativamente con calquer outro material. E as rías galegas, que son as máis productivas do mundo, pois probablemente non deberíamos de ver a administración facendo publicidade de pesca sustentable con un barco derivado do petróleo. Pero isto está ocurrindo. Entón, nós non somos lobbies, nós somos 4 carpinteiros de Ribeira e algúns que xa estamos facendo en poliéster loitando por unha quimera. E o digo así porque non lle vexo outra solución. E as veces que estuvemos nas administracións, antes se comentaba, porque claro, que hai que facer aquí? Dependemos para a formación da Consellería de Educación, non sei que, non sei quanto. Para temas de reglamento dependemos de Madrid, máis de tal, máis da Dirección Xeral da Marina Mercante, máis de non sei quen. Para temas de subvencións, pois hai directivas europeas que se contradicen, en tanto que moitas directivas europeas falan de apoiar, de incentivar aquelas actividades vinculadas ao mar que non contaminan, tanto iso todo é papel mollado, porque ao final un barco de poliéster subvenciona igual que unha de madeira, pero ten menos mantemento, só teñen que varar cada 3 ou 4 anos, o de madeira ten que varar todos os anos, os enxeñeiros navais non estudian a madeira. Eu sempre poño o exemplo, e repito moitas veces, cando se estudia Dereito na universidade, estudiase Dereito romano, non? Que debe ser algo así, como o origen primixenio
tal. Pero cando se estudia enxeñería naval non se estudia madeira, que é o orixe primixenio da construcción naval. Entón temos inspectores que nos están inspeccionando a madeira que non teñen idea. Como non teñen idea, desconfían. Como desconfían, vará de cada ano. Pero varar cada ano que un barco feito de teca, do cola, de non sei que dura 30 anos ou 40 sin lle tocar, que está pasando aquí? Pois está pasando que non somos capaces de loitar contra isto. E cada vez que o quixemos cambiar, ir a Madrid, a non sei idea, non fomos capaces. E mira que o intentamos, e mira que fixemos xornadas. Entón, pois vale, que a carpintería de Ribeira siga viva e operativa como que bueno. Fomentar a súa integración en proxectos educativos e culturais. Bueno, pois, ao mellor sí, estamos aquí, hoxe é un exemplo e tal. Revalorizar o uso das embarcacións tradicionais no medio actual? Pois tamén, porque, bueno, podese facer pedagogía en este tipo de asociacións e pode haber xente interesada, incluso xente nova, pois que lle gusten as embarcacións tradicionales, que queiran navegar, e nós temos un exemplo no noso povo, en Cabo de Cruz, pois hai un grupo de rapazas incluso que están aí na asociación e tal e cual. E probablemente nós pois teñamos que facer incluso máis pedagogía, porque como loitas con alguén que en vez de coller un barquiño de madeira a vela, pois vexe ao lado alguén con un motor de 300 cabalos e pasen ao lado a todas, pois é complicado. Hai que dicir, oye, mira, joder, pero si vas a vela, non te ruido, mira Galicia que bonita é, mira as calas que podes ver, entón estás fomentando un pouco o maravilloso país que temos, esta Galicia, mariñeira e tal, e ao mesmo tempo pois estás dicindo, aprende a navegar, pois como navegaron os teus avós e con aquel tal. Pero é difícil, é moi complicado, porque se des os náuticos, o 99,9 dos barcos son de madeira. Eu creo que en Cabo de Cruz o único barco no náutico que hai de madeira é o meu. Todos son de poliéster, quer decir que é moi complicado. Bueno, sigo xa, vamos a ir rematando. Esa dicotomía de patrimonio futuro xa falei ao principio. O BICI recoñece, pero non garante a actividade productiva. Vale, recoñece, pero non nos garante nada. Entón, esa loita ten que continuar. Falta apoio institucional a madeira como acción viable para o negocio do mar, xa o dixen tamén. E o risco de que o recoñecemento nos conxele no pasado. Eso tamén é un risco, porque hai que facer moita pedagogía para que a sociedade, os mariñeiros en xeral, non vexan que cando algo se protexe e tal, o asocien ao pasado. Parece que o cerebro se chega un pouco a iso, non? Entón é bastante complicado. Os retos actuais creo que tamén se comentaron, normativas técnicas que dificultan a construcción en madeira, escasa visibilidade pública do valor ecolóxico da madeira, tamén o dixen, incentivos que promovan a construcción en madeira, falla de formación reglada, etc. Isto xa o comentei, porque ao final a madeira como oportunidade, obviamente, isto casi é de risa, non? A pegada ecolóxica moi inferior a de outros materiais, barcos que se reciclan e son sostibles, estudios técnicos que avalan a súa idoneidade, bueno, e tamén temos o futuro tecnolóxico que nos dá aí un respiro, non? Xe podemos facer barcos con control numérico, podemos facer barcos que de alguna maneira cuidamos que a tradición e a tecnoloxía este aí. Probablemente non vamos a facer máis barcos como facíamos antes, caixola de pé, con todo eso. Eso quedaría en esta parte que é moi importante, pero sí que superar ese status quo sí que o podemos facer para ter sentido productivo e comercial. Xa vou a rematar, xa remato, xa me están dicindo aquí que tal, as propostas de futuro son evidentes, xa non as vou a comentar. A carpintería de Ribeira é un saber vivo non unha reliquia, hai que puntualizar eso. Debemos poder vivir do que sabemos facer, e insistir un pouco no mismo, pero é obvio que hai que insistir. O BICI é un punto de partida, non é un cementerio, tamén é unha afirmación que me gusta moito tal. A madeira non é pasado, é futuro con raíces. Por eso, un oficio declarar o BICI non pode vivir só do recoñecemento simbólico, precisa taller, estaleiro, madeira, encargos de futuro. E con isto, pois, moitas gracias.